Eu son Areta Volado. Eu son Ailén Kendelman. Neste proxecto eu son Dona Lambe Cricas. E eu Peluda Queen. E xuntas somos Barba Inguinal. Barba Inguinal é un proxecto de reggaetón feminista que traballa sobre música e corpo, movimento. O ritmo do reggaetón, o que se coñece como dembow, naceu ou se fixo máis popular no ano 92, este termo de dembow, que se refire a eles son gays, dem por eles e bow, perdón, por arqueados, gays. Era unha canción que se popularizou e que era moi violenta e homófoba. Entón, nos quereríamos darlle a volta a este xénero, o reggaetón, que naceu sobre unha base de homofobia. Son unha pelota, un cambio rodado. Son uns moletes, corda, corda. Son un molete, corda, corda. Estamos aquí no vello cárcere de Lugo, traballando dentro das residencias Paraíso. Isto significou durante moitos anos un lugar onde había represión, onde a xente estaba encarcerada, as mulleres sufrían incluso máis represión que os homes. Por exemplo, aquí estamos onde parían as mulleres e lles quitaban os fillos. Entón sufriron bastante violencia sexual. Sí, entón é un pouco unha maneira de habitar este espazo dende outro lugar e de apropiarnos do noso corpo, no? Sí. De vivilo e os nosos cus, no reggaetón, pois que os nosos cus vibren, pero porque nos queremos, non? Claro, sempre se di que os corpos das mulleres teñen que doer. Doen porque temos a regla, doen porque parimos, o amor doe, todo ten que doer no corpo da muller. E nos pensamos que podemos facer con este proxecto algo no que os nosos cus e as nosas perrechas gocen e fagan a revolución, que ocupo de ser un territorio político. E facer iso a revolución bailando. Fixemos un obradoiro con Iri Queen que veu a darnos pois iso, un taller de dancehall e twerking para empezar a mover os cus, non? Que é unha cousa que parece moi sinxela, pero que, bueno, que é unha cousa que require de tempo e nós temos moito que darlle ao cu, a verdade. Ter a residencia Paraíso foi comezar este proxecto, non? Porque era algo do que estábamos a falar dende hai bastante tempo e foi como dicir, vale, empezamos, veña, e darnos o tempo e o espazo para facelo. Se non tiveramos esta residencia Paraíso, se tería alargado moitísimo máis o inicio do noso proxecto Barba Inguinal, pero xurdiu, foi maravilloso porque eso, foi o momento, tempo e espazo para facelo posible. Ademais nos gusta moito estar aquí no vello cárcere porque estamos nunha das dúas celas que unen o espazo dos homes e o espazo das mulleres. Entón, como este é un reggaetón que vai romper co binomio de xénero, que está nun lugar queer, de transición, non? De non definición tamén, pois nos gusta moito estar nesta aula. Como esta fase foi máis de documentación, de análise, de afondar en danzas populares que con unha forte carga sexual, pois seguiremos afondando nisto e xa pechando un pouco máis os temas musicais e as partes de movimento, porque o que estamos a facer é un formato concerto. Entón, os seguintes pasos será ir pechando un pouco máis os materiais, que agora fixemos un pouco de centrifugado, botando para fora. Está moi ben conseguir, non? O que conseguiche desde o colectivo RPM, conseguir unha liña de residencias artísticas. Penso que, bueno, parabéns, porque lle estades dando oportunidade a moita xente artista que non ten espazos onde ensayar, para moita xente o comezo de proxectos, para outra é o remate, para outra é pois o medio. Eu por ese lado parabéns, porque bueno, eu estou agradecida. Moi agradecidas estamos. Se tiveramos que formular un desexo para vindeiras edicións,
sería que moitas máis institucións e concellos se implicaran, porque tamén significa poñer en valor a danza e o momento en Galicia.